Manuel é usuario do Centro con Eles de Vilagarcía e responsable dos seus composteiros. Dende hai meses encárgase de supervisar todo o que aquí se deposita. O colectivo apuntouse a compostaxe para darlle unha segunda vida aos refugallos do seu comedor e aos restos do seu xardín. Yo los cojo en la cocina, de la cocina, la monda de las patacas, plátano, cojo el rastillo, hago así, lo estiro muy bien, de maravilla. Ele e os seus compañeiros están encantados con este proxecto. Ademais, para resolver todas as dúbidas e fabricar o compost da mellor calidade, contan coa axuda dun mestre composteiro. Promovido polo Concello de Vilagarcía, estáse facendo unha campaña para que todos os comedores, escolares, de centros de día e demais poidan acceder a material que regala o Concello para empezar a compostar. Compostar, pois, é importante porque significa reciclar a maior parte do noso residuo orgánico. Dentro desta campaña municipal non só está a participar este centro de día, en total 9 centros distintos de Vilagarcía xa se sumaron a esta iniciativa, como o Colexio de Educación Especial ou a Escola Mecos para crianzas con autismo. Temos que ir facendo, digamos, crear esa labor concienciadora de cara ás xeracións futuras para que, bueno, eles mesmos comproben e se habitúen a xestionar os residuos dunha maneira máis responsable, non só económicamente, sino tamén medioambientalmente, porque ao final non deixa de generar ese círculo de que, digamos, o que generemos volva á terra e a terra nos volva a dar os produtos que despois consumamos na nosa mesa, non? O concelleiro indicou tamén que Rabella continúa co proceso de licitación do novo contrato do lixo co obxectivo de implantalo a partir do ano vindeiro.